que menos che gusta? Do mundo do viño, que é o que menos me gusta? Vendelo. O meu pai e os meus avós non foron viticultores. O que pasa é que tú naces nun contexto rodeado de cepas. Non fai falta que vis de unha familia de tradición adegueira, non? En ese sentido, simplemente mirar o teu alrededor, ver no contexto no que vives e entonces empezas. É tan pasional, ao mesmo tempo é tan xeneroso o viño que te engancha, que te enamoras e que o vives de unha forma moi especial.